Estamos en Castela. Estamos en Urueña. Urueña é unha vila da provincia de Valladolid. Dentro das súas murallas hai moito por ver. Esta vila está cheiña de librerías. Por algo se fai chamar Vila do Libro. E tamén hai gatos, pero nós... Viñemos a ver un museo. O Museo da Música. Este museo ten máis de 500 instrumentos expostos. Son unha escolma da colección de Luís Delgado, composta por 1200 instrumentos. Unha parte da colección foi construída por artesáns baseándose en códices, tallas e miniaturas da iconografía medieval. Pero aquí hai instrumentos chegados de todos os recunchos do mundo. E ademais de estar aquí expostos, tamén son utilizados en concertos, conferencias e gravacións. Teñen unha morea de zanfonas. E agora vos tedes unha morea de excusas para vir a Urueña. Os gatos. Ata logo, xentiña!